Bo día, somos Claudia e Sonia das Xornalistas do Muriel e hoxe temos o privilexio de contar coa presenza de Paula Carballeira, a gañadora do Premio Nacional de Literatura Dramática 2023 e do Premio Follas Novas 2023 á mellor obra de teatro. É un placer contar contigo hoxe e enhoraboa polo premio. Moitas grazas, o prazer é todo meu poder falar convosco hoxe. Bueno, imos a trasladarnos aos teus comezos. Recordas cando e como comezaches a escribir? Sí, lembro que foi na escola, lembro que foi por unha profesora que, precisamente, unha mestra que nos incitaba moito a escribir en galego, e aí comecei a escribir eu. A miña primeira lingua para a escrita foi o galego, non? Porque daquela eu falaba en galego, pero non escribía moito. Empecé a escribir en galego, esa profesora tamén presentaba os nosos textos a concursos e os meus textos foron gañadores de algún concurso, entón iso xa me animou aínda máis e xa, daí xa empecé a dedicarme como dicindo, pues, se cadra podo ser unha escritora. Sempre tivestes claro que o teu era escribir en galego ou nalgún momento te plantexastes facer algo en castelán? E sempre tiven claro que o galego era a miña lingua de escrita, porque é a lingua na que eu entendo o mundo, saime mellor en galego, veñen máis palabras en galego. Evidentemente podo escribir en castelán, porque na miña educación tamén está o castelán, non? Pero só me planteei escribir en castelán cando tiña que traducir algo meu ao castelán. Daquela sí teño o dominio lingüístico para facelo, pero de primeiras saime en galego. Resultame moito máis fácil, métome moitos menos problemas, a verdade. Poderías nos contar pois un pouco máis de como é o proceso de escribir un libro? Sí, depende que tipo de libro sexa, porque non é o mesmo pois, escribir un libro álbum que ten un soporte de ilustración moi forte, entón é unha co-creación, non, co outra persoa que vai facer as ilustracións. Eu non ilustro, porque debuxo fatal, entón afortunadamente hai xente que fai moi ben. Entón iso pois, leva relativamente pouco tempo, porque tens que escoller moi ben as palabras, pero a cantidad de texto moi pequena, non? Despois tamén depende se é narrativa, poesía ou teatro, non? Ou ensaio. A narrativa, como é algo que estamos máis afeitas a traballar, é o primeiro que nos sae. Entón, depende tamén do tipo de libro que sexa, se é unha novela, se é un libro de contos, pero sai de unha maneira máis doada. Non? A poesía, ou polo menos eu, despois que aí cada quen, tens que pensar un poquinho máis, porque hai menos palabras, pero son palabras que están máis escollidas. Non? E despois o teatro é outro proceso para min totalmente distinto. Porque a peza de teatro, se xa tes unha idea moi clara, non sai porque eu me dedico ao teatro, mellor se cadra para outras persoas que non se dedican ao teatro é máis complicado, pero enseguidiña a mí xa me veñen as imaxes de escena, cantos personaxes, como podía ser unha posta en escena, non se eses personaxes vanos facer persoas novas, quero dicir, persoas que teñen unha capacidade de retención de memoria pois máis pequena, ou se non, se vai en principio persoas que podes meter en unha cantidad de texto impresionante. Entón, claro, no de teatro a min saime dunha maneira máis fácil, digamos que a narrativa ou que a poesía, pero é un proceso que tamén me leva tempo, porque imaginar toda unha peza de teatro leva un poquinho de tempo. Así, digamos, en abstracto. En concreto, pois non vos sabería decir, porque non son unha persoa que escribe todos os días un número de horas, non? Pero sí sei que, por exemplo, noveliñas pequenas ou textos de narrativa para digamos, xente nova, me poden levar un verán facelo, non? Un libro álbum, non tanto. Ao mellor, pois, un par de meses ou así, se o penso moito. Un libro de poesía, un poquinho máis, porque lle dou moitas voltas. Un libro de teatro, como polo xeral, pois, sempre pensas na representación e sempre hai unha data de estrea, pois aí acomódome moito as datas que me dan. Pois ten que estar listo para dentro dun mes. Iso un poquinho apurado, pero bueno, podo quedar sin dormir, pero para dentro de 2 meses a bo ritmo sí que podería facelo. É de sobra coñecido que és unha muller polifacética, actriz, escritora, directora de teatro e narradora ou contadora de historias. Que fuches primeiro? A ver, se empezo coa cronoloxía, na escola sempre fixen teatro, non? Iso sempre que... Porque no deporte non era nada boa, entón, alá fun o teatro xa de cabeza.
Pero dedicarme ao teatro, pois claro, profesionalmente tardou un poquinho máis, non? Pero sempre fixen teatro. Despois, empezar a escribir, como vos dicía, tamén foi na escola, pero xa cando iba en sexto, xa nos últimos cursos, non? De primaria, digamos. Pero aí sí que é verdade que cando empecé seguín, non foi algo que fun deixando. E sí que é verdade que publiquei o meu primeiro libro moito antes de dedicarme profesionalmente a calquera outra cousa. Entón, digamos que escritora compaxinado co resto, que é o que sigo sendo agora, non? Como de non vivo dos delitos de autora, xa me gustaría, se cadra en algún momento, pois conto contos, que diredes vos, mira ti vivir do conto, non? Pois esa é a miña actividade fundamental, que non quita que sexa actriz, pero primeiro de todo, aparte de facer teatro na escola, foi escribir, non? Se tivésemos que escoller unha sola de todas estas facetas, para ti, cal sería? A ver, se me obrigas, quer dizer, se tivese unha obriga así moi forte, decir, só tens que coller unha cousa, non sei, é que renunciar porque decía, a escrita, pero é que a escrita é moi solitaria e a min gustame moito a xente, gustame traballar con xente. Entón eu creo que me quedaríame cos contos, porque é moi parecido ao teatro, é unha actividade escénica, hai xente, que é o público, non? Bueno, se tivese que quedarme cunha obrigadísima, quedaríame cos contos. Pero claro, é imposible, porque non renunciaría a escribir as escondidas ou a facer teatro tamén ás agachadas. Como contadora de historias, reivindicas de algún xeito as nosas tradicións orais. Por que crees que é tan importante? Porque eu creo que non nos decatamos da importancia que ten a identidade, non? Cando vas polo mundo, que é o que podes aportar ti que pouca outra xente pode aportar, non? E iso ten que ver coa identidade, con quen somos, de onde vimos. Entón, as tradicións ensinan que de onde vimos, non? Evidentemente, nós imos transformándoas, porque os tempos cambian, nós tamén, bebemos do que fomos, non? Pero reconvertímolo. Entón, iso que é moi importante, no meu caso, é un exemplo clarísimo. A min chamame moito a contar contos de medo, mira ti, que a min gustame, pero me chamando máis, e son contos da nosa tradición oral, non? Claro que os conto dunha maneira actual, pero son contos da nosa tradición oral. Como os contamos nós, o sea, o noso imaginario non é moi habitual, é un imaginario moi galego, por exemplo, non? É algo que chama moita atención, é algo que se demanda moito, é só un exemplo do importante que é a identidade, o importante que tes ti, que é o que tes ti, non? Que te diferencia dunha serie de persoas, pero que ao mesmo tempo fai colectivo con outra serie de persoas pois que veñen da mesma tradición. E tamén pola o que nos concerne a nós, xa non a xente de fora, hai que moitas veces ao mellor non sei vós cantos contos sabedes, non? Pero moitas veces é interesante que a xente saiba algunhas historias que se non se esquecen ou pois decía, pois isto pasou aquí ou isto me contaron aquí ou esta historia tan boa é unha historia que aconteceu na nosa contorna, non? Para chamar a atención tamén sobre o que nós temos. Como crees que evolucionou a Paula Carballeira dende a publicación de Percura en 1990 ata hoxe? Moitísimo afortunadamente, porque eu espero que non queden exemplares dese libro en ningún sitio, que é unha cousa que me fixo moita ilusión no seu momento, pero xa pasaron moitos anos. A ver, evolucionou porque, claro, fun medrando, fun aprendendo moitas cousas, fun relacionando con moita xente, fun derivando a miña trayectoria profesional. Eu, en principio, iba para un lado, logo fun para outro, fixen a carreira de filoloxía, que vocacionalmente, porque a mí me gustaba moito a lingua e a literatura, pero mira, acabei me dedicando ao teatro, non? A narración oral. Entón, todo iso vai influindo tamén en pois a túa relación coa receptora ou co receptor, non? Coa persoa que recibe o que ti ofreces. Entón, ese cadro ao principio non pensaba moito niso, escribía o que a mí me gustaba e confiaba en que quen o lese, pois que tamén lle gustase. Pero cada vez eres máis consciente, non, de que hai moita xente moi diferente, de que tamén hai que chamar a atención sobre determinados puntos, determinadas preocupacións, temas candentes, non? Entón, iso foi evolucionando, sobre todo con respecto á recepción, non? A quen recibía as cousas que eu facía. Botas en falta algunha plataforma onde se promocionen obras en galego? Obras, queres dicir obras literarias ou obras de teatro ou todo? Obras en xeral. Obras en xeral. Sí,
Claro, eu creo que cantas máis plataformas, mellor, cantas máis medios de difusión tamén. E eu creo que é un erro enemistarnos pois, coas redes sociais ou con determinadas pois sí, plataformas de diferentes formatos, tanto de vídeo como de audio, como literarios. Eu creo que é bonita a amizade entre todos os medios para a difusión das obras. Como ben dicíamos na presentación, ves de recibir un dos galardóns máis importantes, o Premio Nacional de Literatura Dramática 2023, pola túa obra As alumnas. Como recibe unha escritora coa túa trayectoria profesional esta noticia? A ver, é que non esperaba para nada. É un premio tan importante, sabes, que non o esperaba. Entón, claro, primeiro recibo con moitísima emoción. Emoción polo que supón para min, pero tamén por moitas cousas que supón, non? Para a nosa literatura, desde a miña pequenez, porque eu sou unha cousiña pequena dentro do que é a literatura galega, pero dentro do que son eu, da miña persoa, non? Pois, de algún xeito tamén están outras mulleres que escriben en galego, outras mulleres que escriben teatro, que tamén moitas veces pois, pensamos que hai pouca xente escribindo teatro, e non, ainda hai xente. Tamén supón para min e para a literatura galega, creo, pois unha proxección no exterior, que sempre está ben, e despois, claro, cambia moito pois como te mira a xente, non? Como dicindo, pois mira a ti, pois moita xente que me coñece como narradora de historias, como contadora de historias, pero non sabe que escribo teatro, non? Ou moita xente que sabe que escribo teatro, pero non pensa que dunha maneira, pois o que sei, que o escribo nas miñas horas de lecer, que non unha actividade profesional. Eu creo que este premio pois sitúa a literatura dramática nun sitio moi interesante, non? Así a xente sabe que se pode escribir teatro, que ese escribir teatro ten un recoñecemento e que se pode facer en galego e ten ese recoñecemento tamén. Ben é certo que houve outros escritores que recibiron este premio, pero ti eres a primeira muller. Polo que é un premio nacional por unha obra escrita en galego e por riba escrita por unha muller. Isto ten que marcar de algún xeito, non? Pois sí, polo que vos contaba, non? E ademais, como a obra trata este tema da educación, sobre todo das alumnas, non? Da educación das mulleres, pareceme que é moi completo en moitos sentidos. E que, de algún xeito, eu agradezolle a través da obra a toda esta xente que fixo que eu este aquí, non? As mestras, pero tamén mestras, mestres de diferentes ámbitos, non só no ensino, senón pois no teatro, no ensino do teatro, en diferentes eidos. É moi importante que sexa unha muller, polo que vos comentaba, non? Porque aparte dentro do Premio Nacional de Literatura Dramática hai poucas mulleres en relación ao número de homes, non? Que é o que adoita acontecer en moitos lugares. Entón, todo iso dá unha responsabilidade e unha alegría tamén que é moi interesante. Esperas algún tipo de repercusión a algún nivel ao haber gañado este premio? Pois sí, porque xa estes días xa está tendo, non? Está tendo moita repercusión, está tendo moita demanda tamén de persoas que queren que vaya a diferentes lugares, non? Xa antes tiñas persoas que me dicían, oi, por que non ves a facer determinadas actividades, non? Pero agora chámame moito para falar deste libro, non? Creo que é genial, porque falas de teatro, que tamén é un eido que sempre queda un poquinho relegado, non? Con relación pois, á poesía ou á narrativa, e falas tamén pois, desde outro punto de vista do tema que vos comentaba, podo contar unha historia, pero non vou a contar unha historia, vou a falar ao redor do libro, non? Entón, sí que creo que vai haber un cambio na percepción da xente, tamén creo que isto é moi interesante para a literatura dramática galega, para o teatro. O xurado destacou da obra premiada que é un eloxio do maxisterio que fomenta a dúbida e persegue o debate. Sí, pareceme moi bonito que se fixase niso, porque é algo, unha idea que está aí, subxacente no texto, non? Que, claro, a mestra das dúas alumnas, que son os personaxes do libro, pois promove unha educación que faga pensar as alumnas, non? Que lles faga ter criterio, que lles faga ter opinión. Despois, xusto, ven a guerra e todo iso se elimina, non?
pídenlle que non teña máis opinión que a que se dicta de alguna maneira, non? Que a oficial. Eu creo que iso, aínda que está nunha época determinada, non deixa de ter paralelismos co mundo de hoxe, non? Hai correntes de opinión, entón, de algún xeito, os medios de comunicación, as redes sociais, dinche, pensa así, non? É moi importante ter o teu criterio. De todo iso, é dicir, espera, que isto non o vexo claro, ou creo que isto non é así. Ademais, a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega que organizan os premios Follas Novas tamén che otorgaron o premio a mellor obra dramática pola mesma obra, as alumnas. Como comezaches a escribir esta obra? Pois mirade, esta obra encargaronma unha produtora de teatro que se chama Cultura Activa, que quería levar adiante un proxecto sobre as mulleres na posguerra, non? Durante a ditadura. Entón, deixaronme o campo así moi aberto, dicíame que só tiñan 2 actrices, entón que podía facer os personaxes que quixese, pero só había 2 actrices. Entón decidí facer só 2 personaxes, as 2 alumnas do texto. E decidí tamén centralo na educación, porque a min así eso me permitíame falar desde a Segunda República, que é a mestra, non? Que foi o momento en que se introduciron pois, outras maneiras de entender o ensino, outras teorías pedagóxicas, logo viría a guerra, e despois a posguerra. A obra empeza no 1970. Entón, claro, durante todo ese tempo cambiou moito a educación. De ser unha educación moi aberta, que intentaba pois, eliminar barreiras de clase ou de, se eran de clases, non só de clase social, senón tamén que as clases fosen mixtas, as aulas, todo iso coa guerra eliminouse, volveron a educación por nenos e nenas separadas, e logo, pois claro, a diferencia de clases, non todo o mundo accedía ou podía acceder á educación, e de que maneira. Entón, parecía un tema tan interesante, tan complexo, que aí empecé a centrarme un poquinho, porque senón sería unha obra interminable, non? Recuperar o papel que xoga María Barbeito é fundamental na obra. Para que non o saiba, poderíanos contar que foi ela? Sí, claro, María Barbeito é unha desas mestras, unha figura moi relevante na educación da Segunda República, porque era unha mestra que viaxou moito por Europa, sobre todo estivo en París, e tamén trouxo teorías como a de Montessori, teorías de ensino que estaban circulando por Europa, el introduciunas en Galicia. Ademais, non só era mestra de nenas e de nenos, senón que tamén formaba futuras mestras, non? Futuros mestres. Entón, ela introducía este tipo de teorías de ensino que foron moi ben acollidas no seu momento, tamén era revolucionaria, tivo, pois eso, un certo renome, pero despois a min parecíame moi relevante que personificase o que aconteceu con tanta outra xente anónima, non? Ela ten un nome que aínda soa. Despois veu a guerra, entón o Comité de Depuración do Maxisterio, que se creou durante a guerra, prohibiuna que dese clases, non? Que adoctrinase, según dicían, a outras mestras. Entón, apartarona do ensino, forzaron a xubilarse e quedou na súa casa da súa vida, non? Sen poder volver ao ensino. Parecíame pois, un tipo de represión non tan extrema como a morte, que sufriron outros mestres e outras mestras, pero tamén un tipo de represión para unha persoa que tiña tantas inquedanzas, que tivo tantas oportunidades de cambiar a forma de ensino, pois moi dura tamén, non? E parecíame que ela mesma personificaba o que lle aconteceu a tantos mestres e tantas mestras. Por que escolleches a Elvira e Rosa como peza central da obra? Porque Elvira e Rosa son personaxes complementarias, parecen opostas, pero non, son dúas persoas que foron moi amigas, como acontece na escola, non? E moi a miúdo, as túas amigas teñen moito que ver contigo, pero tamén teñen moitas diferencias, non? Iso é moi bonito na época escolar, e co paso do tempo esas diferenzas vanse acentuando, non? O personaxe de Rosa sigue o ronsel da súa mestra, de María Barbeito, entón ela aposta por ese tipo de ensino, sofre as represalias e a outra non. Tamén son de dúas clases sociais distintas, entón Elvira pois prefire seguir o que, bueno, pois onde está máis cómoda, non? E onde non ten tantos problemas na vida, non? Adopta o papel de nai, de esposa, pero ainda se cuestiona moitas cousas porque precisamente ven de onde ven, non? Entón, ten esa opinión e esa capacidade de debate de decir, escollín unha vida que non me fai feliz. Se cadra, pois, podería ter feito outra cousa, non? Entón, a obra é o encontro delas dúas
como a través de xogos, a través de lembranzas, non? A través de pequenas reflexións, pois reconstrúen o tempo da infancia e o tempo no que se encontraron despois. Ao longo de toda a obra póñense de manifesto pois as diferencias entre, como dixeches, distintas clases sociais, entre homes e mulleres, entre o que se espera de ti que fagas e o que realmente fas. Querías transmitir algún tipo de mensaxe con iso? Sí, claro, quería transmitir o importante que é a liberdade de escolla, o importante que é poder escoller, non? É dicir, pois, podes escoller porque tes as ferramentas para facelo, porque alguén che ofreceu, pois, por exemplo, as palabras para expresarte, non? Entón, sí que quería transmitir iso a través de diferentes maneiras. Tamén, pois, transmitir, evidentemente, ese concepto de igualdade, non? De onde estamos, de onde vimos, que queda por facer aínda, o papel da muller na sociedade, non? Tamén para reflexionar en que cambiou, en que aínda pois, tamén temos moito que traballar. A lingua, por suposto, a lingua é un aspecto moi importante no libro. Hai un apartado no que se fala, que se chama así, lingua vernácula, de onde ven o de lingua vernácula. Tamén as mestras da Segunda República incentivaban as nenas e os nenos que falasen na súa lingua. Logo iso cortouse, por exemplo. Todo isto sí que son aspectos que están no libro para reflexionar, non? Non é tanto para decir, pois isto é o que tes que pensar, porque entonces caería no contrario do que eu quero, senón aí quedan e pensar de cada quen, non? En que punto estamos, en no que pasou, en si realmente sabemos algo do que aconteceu na nosa historia, todo iso queda aí. Que queda hoxe en día da educación que ti plasmas na túa obra? A ver, cando a obra empeza, xa empezaba unha reforma educativa, non? No ano 1970 xa empezaba unha reforma educativa. Eu creo que aínda queda moito por facer, sobre todo en educación afectiva, en educación sexual, que eran aspectos que tamén se trataban na Segunda República, non? Se adiantaban que había que tratar coas rapazas e cos rapaces este tipo de educación. Logo tamén unha educación que preste atención ás persoas, non? A cada individuo, porque somos persoas distintas. E claro, algo que do que se queixan moito as mestras e os mestres é a ratio, a cantidade de alumnos e alumnas por aula que hai, non? Que ás veces impide esa atención a cada quen. Pois toda esta serie de aspectos eu creo que son interesantes para irlos modificando, non? Creo que se ten avanzado moitísimo, vos mesmas se vedes, non? O que era nesa época e o que foi cambiando, pois tense avanzado moitísimo. De feito, eu creo que estamos nun momento moi interesante, moitas revoltas que teñen que ver coas mulleres, non? As alumnas xa se trasladou aos escenarios. Participaches na posta en escena? Non, eu estaba en contacto coa directora, porque a min iso tamén me gusta moito. Eu lanzo o texto despois que cada quen imagine, faga aí, non? A directora sí que se poña en contacto comigo para dicir, pois se cadra aquí cortamos un poquinho ou cambiamos esta escena de orde. A mí pareceu estupendo, todo me pareceu estupendo, porque eu quería chegar ali e ver o que había, non? E quedei moi impresionada, gustoume moito, a interpretación das actrices é fenomenal, das dúas, bueno, das actrices que facían de Rosa e de Elvira. Entón, sorprendeu-me moito a posta en escena como eu quería, non? Que eu quería que me sorprendese. Porque, evidentemente, a túa posta en escena que ti te imaginas na cabeza, eso nunca vai acontecer. Entón, esa foi a miña maneira de estar aí, non? Para calquera cousa calquera problema que xurdise, tamén eso, en contacto coa directora, polo que vos comentaba, non? Para dicirlle, por suposto, o texto da a miña autorización para facer o que queiras, non? Porque ela é unha persona moi respetuosa co texto. Bueno, poderías nos decir se tes algo entre mans ou plantexaste facer algo novo? Sí, sempre hai algo entre mans. Outra cousa é que vai así moi rápido ou non. Sí, agora estou cunha noveliña que, bueno, pois que tiña bo ritmo hasta que chegou o premio. Entón, cando chegou o premio, aí parei, porque xa xurdiron un montón de cousas, pero espero acabala cando todo isto acougue. É unha noveliña para, bueno, non sei, isto das idades, xuvenil, digamos, non é infantil. Sí, eu penso polas idades das protagonistas que sí, que máis ou menos xuvenil, andarei niso, ando con algunha cousa de teatro polo medio tamén, porque na miña compañía imos comezar cunha montaxe que se chama Mulleres que viven soas,
é a partir de podcast, entón eu teño que escoitar os podcasts e facer unha dramaturxia con todo iso, que vai llevar o seu tempo. Entón, sí, hai, afortunadamente, sempre hai cousiñas aí. Pois, antes de rematar, comentarche que temos unha sección que rula música, onde cada persoa convidada nos recomenda música en galego. Non sei se ti nos podes recomendar algo, se non escoitas música en galego. Sí, escoito. O que pasa é que teño un gran problema cos nomes. A ver, por unha peza que estábamos ensaiando últimamente, pois, por exemplo, mira, así é unha muller en galego, por non decirvos as tanxugueiras, que les hai. Mercedes Peón ten un disco, o último disco de Mercedes Peón, bueno, disco, mira, ves que antigua. O último proxecto de Mercedes Peón, non me acordo como se chama, é unha palabra só, pero vamos, traballamos moito con esas pezas e pareceme moi interesante, que Mercedes Peón gustame moito o que fai ela coa música. Por exemplo, traballamos tamén cun rapaz que se chama Alexandre, pero creo que firma así, co apelido. Pero xa ves, é que, madre mía, menos mal que ainda me lembro dos nomes de familia, pero... Ou Cernadas, que tamén, non sei se o coñeces esta xente que estou falando, que fai música, pero me quedo coa muller, con Mercedes Peón, porque é unha muller. Ou, por exemplo, Uxía, non Uxía con X, sino Pedreira, a Pedreira, que ten agora un proxecto moi interesante tamén con Asturias. Entón, eu lanzo vos aí cousiñas que escoito polo traballo, e nada, aí Pois está. perfecto, tomamos nota. Pois, moitas gracias por aceptar participar no noso espazo, darche as grazas, desexarte moita sorte, para que consigas máis premios e que sigas difundindo a nosa lingua. Pois moitas grazas para a vos, sobre todo, isto quería volo decir porque me sorprendeu moitísimo a vosa profesionalidade, a vosa intelixencia de facer preguntas, porque ás veces non é habitual, teñeme feito moitas entrevistas e a vosa entrevista foi moi intelixente, o sea que vos teño que dar os parabéns e polo voso galego, que é espectacular. Para alguén como a min, non sabedes o que valoro, o sea que moitísimas grazas, foi un placer real. Gracias a ti. Igualmente.